O Concello de Xinzo de Limia, en colaboración coa Asociación Cultural Civitas Limicorum, a Deputación de Ourense e a Xunta de Galicia, presentou a 24ª edición da Festa do Esquecemento, que terá lugar do 23 ao 25 de agosto. Convidar a esa xente toda que está de vacacións e, como non, os veciños e veciñas desta comarca a que veñan a Xinzo, a que disfruten desta edición do Esquecemento, disfruten da festa e disfruten da vila. A Festa do Esquecemento, además de ser unha importante celebración cultural que rememora a chegada das lexións romanas ao río Limia, tamén xoga un papel crucial na economía local. Durante este fin de semana, a gran maioría dos sectores productivos, servizos e demais industrias de Xinzo vense implicados, o que resulta nun impacto económico moi positivo para a vila e a comarca. Vamos destacar esa programación para esta edición moi ambiciosa, son máis de 50 actividades programadas durante 3 días, a todas as horas, en todas as zonas de acción da festa, e, como decimos, eses desfiles espectaculares, o venres a noite, o domingo á tarde, a recreación do cruce do río, o concerto este ano que temos dun grupo galego, de Astarot, un grupo que está de 40 aniversario, e, como xa ben dixo o alcalde, convidarvos a todas e a todos a participar desta edición da Festa do Esquecemento.